Somos Xuntas a Sanidade Pública. Defendamos os nosos dereitos. Recompoñamos a atención hospitalaria. Rompamos coa discriminación de xénero. Rematemos coa privatización de mantemento, cociña, lavandería e limpeza. Consolidemos os postos de traballo. Promovamos a reclasificación profesional. Recuperemos o poder adquisitivo perdido. Defendamos a selección temporal. Melloremos as xornadas, os permisos e as licencias. Reforcemos a prevención en riscos laborais. Melloremos o acceso á xubilación. Reconstruamos a atención primaria. Por iso, o 11 de maio, vota a Figa Saúde.